Os traballadores do Hospital Quirónsalud Miguel Domínguez de Pontevedra celebraron esta mañá a primeira das súas anunciadas mobilizacións. Protestan contra a decisión de pechar a UCI do centro e de despedir a oito persoas. La empresa ha sacado un boletín informativo esta mañana donde el gerente da ciertas explicaciones y vuelven a decir lo mismo, que los despidos es por la digitalización después de revisar los circuitos y que era necesario despedir a esa gente, que son decisiones difíciles de tomar, pero que hay que tomarlas para que la empresa continúe adelante. Denuncian a xestión que se está a facer deste hospital e consideran que todas as decisións van dirixidas a empeorar a atención ao paciente. Es el único hospital privado en Pontevedra con un concierto firmado con el Sergas a 3 años con un máximo de 11 millones y creemos que se debería gestionar de otra manera, que tiene recursos, que tiene instalaciones y que el cierre de servicios no es la solución y el despido del personal tampoco. Por iso teñen previsto un calendario de mobilizacións con máis concentracións ás portas do hospital. Ademais, o vindeiro martes 18 de febreiro teñen previsto facelo ante o novo centro médico de Quirón Salud, situado na rúa San Pedro Alcántara. Nosotros creemos que todo esto lo único que aboca es a un cierre del hospital antes o después, ya que, como sabéis, el año pasado se cerró el INR y este año se cierra la UCI, deja de haber cirugías de guardia y cirugías de carácter urgente. Y entonces a lo que nos lleva esto es a pensar que el año que viene, si vuelve a haber pérdidas en el centro por la mala gestión que se está realizando, va a conllevar nuevos despidos y nuevos cierres de servicios. Dende o comité son moi críticos coa dirección do centro pontevedrés, tanto é así que aseguran que manterán as mobilizacións ata que sexan recibidos polos máximos dirixentes do grupo no Estado. Vamos a continuar hasta que nos reciba Madrid. Incluso hemos hablado también con los trabajadores, en caso de que Madrid no quiera venir, a ver si podemos buscar una solución e ir el comité de empresa a Madrid. Pero queremos que Madrid nos dé las explicaciones oportunas sobre la digitalización que no funciona y sobre el cierre de un servicio tan importante como la UCI, que aunque lo han convertido en una URPA, no nos engañemos, una URPA no es una UCI. Entonces, vienen pacientes por urgencias, con problemas de cirugía y se están trasladando a otros centros. Na mobilización de hoxe participaron ao redor de medio cento de traballadores.